Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de luns día 3 do mes de xuño, no que lle falaremos dos campamentos de verán que organiza o Concello de Cerceda, dende hoxe xa se poden anotar. Tamén das axudas para libros de texto, material escolar, axudas municipais para os desplazamentos de fin escolar, é dicir, de transporte escolar, deso falaremos, como os dos campamentos deportivos da Diputación. Tivo lugar a semana pasada o sorteo, saberemos quenes foron afortunados, xa que había 4 plazas e había 8 solicitudes. Falaremos do verán saudable, desa actividade que se realizará no mes do verán para adultos, da iniciación á castanicultura, de como foi tamén esa andaina no Lago das Encrobas deste pasado sábado, das axudas á natalidade, de notificación das fogueiras do San Xoán, que dende o pasado sábado xa se poden facer, e do calendario festivo do Concello, das festas que van a comenzar xa as máis inmediatas, as seguintes, as que hai pendentes aínda no Concello. Falaremos da apertura do parque acuático, dos cursiños de natación, de doazón de sangue e nos deportes do torneo de fútbol base do Concello de Cerceda da próxima semana. En canto ao tempo, as previsións para mañán son de que seguiremos con tempo anticiclónico con subida de temperaturas. Comenzamos a crónica da xornada. O Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para rapaces ao longo da época estival. É para a conciliación da vida familiar e tamén unha alternativa de ocio para os propios rapaces e rapazas. Está dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos e ten como lugar, e terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, dispoñendo dun horario ampliado tamén de 8 da mañán a 3 da tarde para aqueles que o queiran. Terán incluído tamén este último merenda, todos merenda a media mañán, pero o horario ampliado terá incluído o almorzo. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal e tamén no Centro Cívico, aínda que tamén farán saídas ao Parque Acuático. Realizarán actividades como manualidades, actividades ao aire libre, deportes, cociña, etc. As inscripcións están abertas dende hoxe ata o luns día 17 deste mes de xuño. Teñen que inscribirse no rexistro do Concello na planta baixa da Casa Consistorial ou, se queren, por sede electrónico. Se ofertan 4 quendas de 15 días cada unha. A primeira quenda iría do 25 de xuño ao 8 de xullo, a segunda quenda do 9 de xullo ao 22 de xullo, a terceira quenda do 23 de xullo ao 6 de agosto e unha cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e será de 70 euros o precio para aqueles que queiran o horario ampliado, que vai de 8 da mañán a 3 da tarde. Este último horario ampliado incluye tamén o almorzo. Para os irmáns, na mesma quenda, costaría 30 euros. Así que queren solicitar xa estes campamentos de verán, poden facelo no rexistro na planta baixa da Casa do Concello. Cambiando de tema, lembrámoslles agora que o Concello tamén convoca unhas axudas municipais para libros de texto e material escolar. As axudas para a escolarización xa están convocadas, xa se poden solicitar e poden facelo no Concello de Cerceda, na planta baixa, no rexistro para o vindeiro curso. O plazo remataría o día 18 deste mes de xuño. Lembren que nesta subvención, nestas axudas, se subvencionan os gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, de vestuario básico ou de material informático, aqueles que teñan a mochila digital. Se queren solicitalas, lembren tamén no rexistro do Concello ou por sede electrónico. Tamén se convocan outras axudas, as axudas para, en este caso, axudas directas para os desplazamentos escolares, é dicir, para transporte escolar. Axudas para transporte escolar para aquelas persoas que cursen os seus estudios fora de Cerceda, estudios de bacharelato, formación profesional ou estudios universitarios. Son unhas axudas que teñen un pagamento único e que ten de plazo tamén ata o próximo día 18 para solicitalas no rexistro do Concello ou na sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. E se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono de servicios sociais polas mañáns
no 981 68 60 68 ou, se non, persoalmente na terceira planta do Concello. Cambiando de tema, o Concello de Cerceda tamén tiña 4 plazas para os campamentos deportivos da Diputación. Ao ser 8 as persoas que solicitaban, os nenos e nenas que solicitaban esas plazas, houbo que facer un sorteo público a semana pasada, 4 plazas, e incluso cabe a posibilidade de que se amplía en algunha máis, e a xente que quedou en listaxe de espera teñen posibilidades de entrar. Son os campamentos deportivos da Diputación para rapaces e rapazas de 9 a 14 anos e que farán varias ou bastantes actividades. O precio é de 85 euros por este campamento, estarán no Instituto Rosalía Mera da Coruña. Pois houve un sorteo público que íbamos a ofrecer hoxe para saber quenes foron os agraciados. Agraciados, os que tiveron sorte nese sorteo público, pois imos a enumeralos. Son 4. O primeiro deles, o número 1, foi Teo Buceta García, o número 2, Lara Fraga Barbeito, o número 3, Yanira Barral Corral e o número 4, Darío Rumbo Buedo. Quedaron en listaxe de espera Martín Ezequiel Lamas, Martiño Díaz, Antón Lafuente e José Andrés Bocija, no caso de que haxa máis plazas. Imos a lembrar como foi ese sorteo. Vamos a proceder ao sorteo das prazas para os campamentos deportivos de verán da Deputación. Asignáronse nos 4 plazas, presentáronse 8 solicitudes no rexistro. No sorteo entran 6 dos participantes, porque 2 deles, como xa participaron en campañas anteriores, pasan directamente á listaxe provisional. Así é como se recollen as bases dos campamentos da Deputación. Entón, o número que se lle asigna a cada nena vai segundo a súa orden de entrada de solicitude no rexistro xeral. Entón, co número 1, Lara Fraga Barbeito, co número 2, Martiño Díaz Díaz, co número 3, Teo Buceta García, co número 4, Darío Rumbo Boedo, co número 5, Yanira Barral Corral e co número 6, Martín Ezequiel Lamas Lamas. El 3. El 1. El 5. El 4. Gracias. El 6. Y el último. El 2. Vale, entón as prazas corresponderíanlle a Teo Buceta García, a Lara Fraga Barbeito, Yanira Barral Corral e a última a Darío Rumbo Boedo, que darían en listaxe provisional Martiño Díaz Díaz e Martín Ezequiel Lamas. Ben, continuamos co informativo. Agora falamolles do verán saudable, porque dentro das actividades que programa o Concello para a época estival, en este caso para os adultos, xa se fixo en 2 ocasións anteriores con participación, e agora se pretende botar a andar esta actividade verán saudable, unha actividade enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas maiores de 18 anos do noso Concello. Unha actividade que se levará a cabo na zona do Parque Acuático, do Xardín Botánico e no Paseo Fluvial. O
o plazo de solicitude, en teoría remataba hoxe, pero se vai a ampliar uns días máis para tentar de formar grupo, tanto pola mañá como pola tarde, para que se realice esta interesante actividade. Hai un primeiro turno, ou hai un turno de mañán, que de 11 da mañán a 12, e un turno de tarde que de 8 a 9 da tarde. Empezarían o 11 de xuño, remataría o 5 de setembro, os martes e os xoves. Unha actividade donde farán xinesia de mantenimento, stip, aquagym, yoga, andainas, cachibol, etc. Para maiores de 18 anos ata a idade que queiran. As persoas que acrediten a condición de familia numerosa tamén terán un 10% de desconto. Para anotarse, para inscribirse, teñen que facelo no Concello de Cerceda. Poden facelo na planta baixa no rexistro ou por teléfono no 981 68 50 01. Outro tema, falamos da iniciación á castanicultura, porque o Concello de Cerceda organiza unha xornada teórica co fin de dar a coñecer as formas de aproveitamento dos terreos con plantación de castañeiros. Serán o día 8 deste mes de xuño, é dicir, este próximo sábado de 9 da mañán a 2 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Colabora a Asociación Galega de Castañas e Soutos, Agacas, está impartida por Miguel Ángel Vázquez, que é da empresa Mata Viveros Castanea Sativa de Cubillos del Sil en León. A inscripción é gratuita, poden facela neste enlace, nun enlace web que atoparán na páxina web do Concello www.cerceda.org. Cambiando totalmente de tema, na xornada do pasado sábado tivo lugar unha andaina polo lago das Encrobas, donde máis de 100 veciños se anotaron a disfrutar desta andaina que fora aplazada previamente, o mes pasado, pero por fin se fixo e ademais con moito éxito de participación. Unha andaina ao redor do lago das Encrobas que se fixo moi amena e socializable, porque foron moitos os que se achegaron a facela. Saíron sobre as 9:30 da mañán para chegar sobre as 11:30 dende a entrada da antigua mina de lignitos de Meirama. Unha andaina que, insistimos, se realizou o pasado sábado e que os que ali asistiron poideron disfrutar da mesma. Ímonos a máis temas, as axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda un ano máis convocou xa as súas axudas para a natalidade, para o fomento da natalidade e asentamento poboacional. É un pago único de 300 euros por fillo nacido ao longo deste ano 2024, 300 euros por fillo nacido, por adopción, acollemento tamén. As bases atoparanas na páxina web do Concello, requisitos para poder solicitala, e despois o plazo de presentación remataría o día 30 de novembro. Hai que facelo no rexistro na planta baixa da Casa do Concello. Tamén lles falamos das cachelas do San Xoán, das fogueiras do San Xoán, porque dende o pasado sábado xa se poden facer as comunicacións para celebrar o San Xoán. As fogueiras do San Xoán hai que comunicalas previamente, todas aquelas que se fagan na noite de San Xoán, do domingo 23 ao luns 24 deste mes de xuño. Hai que facer as comunicacións por correo electrónico ou, se queren, pode facelo por teléfono, por correo electrónico a dirección medio.natural@cerceda.es ou por teléfono chamando o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 04 67 76. Hai que deixar constancia dunha persoa responsable desa fogueira e no lugar donde se vai a facer. É un requisito indispensable para poder levala a cabo. O prazo remataría o 21 deste mes de xuño para poder solicitalas, para poder comunicalas, e despois o Concello publicou tamén un bando que se lle facilitará aos organizadores para evitar molestias, ter seguridade na realización destas fogueiras que terán uns requisitos que cumplir. Insistimos que está aberto o plazo e, ademais, son estas comunicacións para as fogueiras que se vayan a facer nesa noite, a noite máxica do San Xoán. Imos con festas, porque ademais da festa do San Xoán hai máis festas espalladas por todo o Concello e ademais especialmente nestes meses de verán. Por orden cronolóxico, a máis inmediata é a festa do San Antonio en Cerceda, que van a ser 2 días, os días
15 e 16 deste mes de xuño na parroquia de Cerceda as festas do San Antonio. O sábado día 15 hai misa solemne e logo sesión vermú a cargo do dúo Reflejos. Xa pola noite haberá verbena co grupo Bomba e disco Impacto co DJ Bermúdez. O día seguinte, o domingo 16, hai sesión vermú co dúo Dilema. Esas son as festas do San Antonio en Cerceda. E xa sabemos tamén o cartel para as festas de queixas de xuño, que será o sábado 22 de xuño. A Comisión de Festas de Queixas xa están no Bochinche aberto os domingos pola mañán. Están este próximo domingo, día 9 de xuño, pola mañán, dende as 12 ata as 2, aberto para aqueles que queiran tomar algo ali no Bochinche, no campo da festa, ou se queren xa contribuir para as festas. En canto ao cartel para ese sábado día 22 deste mes, pois será a partir da 1 da tarde, hai misa solemne, logo ás 2, sesión vermú co grupo Atenas, e pola noite verbena a partir das 10 co grupo ou co dúo Dilema e co grupo Atenas. Haberá carpa para disfrutar de todo elo. Ímonos con máis temas, a falarlles da apertura do Parque Acuático, porque dende o Concello de Cerceda anunciou que a apertura do Parque Acuático será xa o luns vindeiro, día 10 de xuño, é dicir, de agora unha semana, abrirá o Parque Acuático nunha nova temporada de verán, ao longo de 3 meses, porque estará aberto ata o luns, día 9 de setembro. Ao precio das entradas semellantes, igual a temporada pasada. Esperar que o tempo acompañe para que se poda disfrutar desta magnífica instalación da que dispoñemos no noso Concello. E tamén outra instalación magnífica e que é moi utilizada é a piscina climatizada. Decirlle que agora, dende hoxe ata o día 28 de xuño, está aberto agora o prazo para inscribirse. Hai que inscribirse, todos aqueles que solicitaron os cursiños para a próxima temporada, teñen que inscribirse ao longo deste mes de xuño no rexistro do Concello, de xeito presencial. Hai que facelo ou por sede electrónica. Tamén comeza o horario de verán na piscina climatizada e ao longo deste mes de xuño estará aberta de 9 da mañán a 9:30 da noite, de maneira ininterrumpida, pero no mes de xuño só estará pola mañán de 9 a 2. No mes de agosto estará pechada e a apertura de novo, con normalidade, será a partir do 9 de setembro de 9 da mañán a 9:30 da noite. Cambiando de tema, se vostede quere doar sangue, que sepa que este próximo xoves, día 6 de xuño, se pode doar sangue no campo da Feira de Cerceda. Estará a unidade móvil de transfusións de sangue pola tarde, de 4 a 9, o próximo xoves se pode doar sangue en Cerceda. Imos xa cos deportes, imos a falarlles agora do torneo de fútbol base do Concello de Cerceda, que se volve a organizar un ano máis e será esta próxima fin de semana. O próximo sábado 8 de xuño, no campo de fútbol do Roxo, se celebran, nas instalacións do campo de fútbol do Roxo, se celebra un ano máis o torneo de fútbol base Concello de Cerceda, no que participan este ano ao redor de 650 nenos e nenas de 40 equipos nas categorías de prebenxamín, benxamín e alevín. Participan nesta edición número 16 do torneo de fútbol base organizado polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube Atlético Cercedense e a Federación Galega de Fútbol. Ademais das escolas de fútbol do Atlético Cercedense, en todas as categorías estarán presentes tamén os clubes como Sofán, Dolmen de Tordolla, Órdenes, Cabana, Trazo, Betanzos, Atlético Arteixo, Payosaco, Sporting Cambre, Relámpago, Atléticos Castros, Batallador, Pastoriza, Sporting Meicende, Santirso, Oza Xuvenil, Vedra, Santa Margarita, Sporting Burgo ou Olímpico de Rutis. Xa pasamos a falar do tempo que nos di Meteo Galicia. As previsións do tempo para mañán continúan as altas presións oeste de Irlanda xerando circulación do nordés, algo menos intensa que en xornadas pasadas. Para mañán, polo tanto, traeremos un día de novo de tempo seco e soleado, algunha néboa matinal nas comarcas do interior. Decir que en xeral os ceus van a estar despexados con unha nube de evolución pola tarde nas montañas. En canto ás temperaturas, van a experimentar un lixeiro ascenso e o vento nordés seguirá soplando, pero máis frouxo, especialmente na costa.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eris e na reacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.